Sí. Vai. Bueno, parece que xa están arranxados os problemas técnicos que había ca retransmisión, así que vamos a continuar. Adiante o portavoz. Moitas grazas, señora alcaldesa. Unha vez superado o problema ca retransmisión, procedemos, por tanto, para que todo o mundo teña coñecemento do que estamos tratando aquí, debido á importancia que ten, a volver a ler o texto. Decíamos que esta moción conta con unha emenda do Partido Popular que aceptamos porque axúdanos a matizar algunhas cuestións nas citas das sentencias das que falamos e, o primeiro de todo, para incluso mellorar o título da propia proposta, que é Moción para a posta en coñecemento da Fiscalía dos feitos citados nas sentenzas dos xulgados contencioso administrativo números 14/2023 e 210/2024 e do TESE do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza números 711/2023 e 444/2025 polo proceso do Goberno Municipal de Culleredo contra un funcionario. Nas últimas datas, todo o mundo puido ler no xornal o penúltimo capítulo de como o alcalde e a concelleira de persoal sancionaron a un funcionario xefe de Servizo de Urbanismo e tamén de Medio Ambiente e Obras de forma ilegal, dando con el na rúa e privándolle do seu traballo e o seu soldo, e privando tamén ao Concello de Culleredo dos seus servizos, curiosamente cando os membros do goberno teñen permanentemente o argumento da carencia de persoal como excusa para o mal facer. Por iso, inicio a lectura da emenda. Vista a sentenza número 14/2023 do xulgado contencioso administrativo número 2 da Coruña, de data 27/3/2023, contra a resolución da concelleira delegada de Seguridade Cidadá e Persoal do Concello de Culleredo de 6 de abril de 2022, polo que se adoptou a medida provisional de suspensión de funcións a JRPR durante o prazo de 6 meses. Vista tamén a sentenza número 711/2023 do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que confirma a estimación do recurso de JRPR producido no procedimento abreviado 92/2022 relativo á adopción da medida provisional de suspensión de funciones
a JRPR durante o prazo de 6 meses. Vista a sentenza número 210/2024 do Xulgado Contencioso Administrativo número 2 da Coruña de data 29 de novembro de 2024 contra a resolución de 11 de agosto de 2022, dictada polo alcalde do Concello de Culleredo pola resolución do expediente disciplinario. E vista a sentenza 444/2025 do Tribunal Superior de Justicia de Galicia que confirma a sentencia anterior. A modo de descripción do itinerario que recorren os feitos desde o inicio ata a conclusión, faremos a seguinte descripción de forma previa a citar máis adiante neste documento de 12 páxinas todas as probas documentais que acreditan as nosas afirmacións. Procede, ao noso modo de ver, poñer en coñecemento da Fiscalía para a valoración de posibles ilícitos penais a sucesión de feitos polos que o Goberno Municipal de Culleredo impuso unha sanción a un funcionario que o suspendeu de emprego e soldo con grave prexuízo para a súa vida diaria na que pasa carecer de recurso económico froito do seu traballo e con descrédito da súa traxectoria laboral e profesional. E todo isto de forma contraria a dereito, e non por unha mera irregularidade ou neglixencia, senón cunha actitude carente de motivación necesaria tendo sido informados polos servicios jurídicos os cargos participantes neste proceso, a concelleira de persoal e tamén o alcalde, da ilegalidade que estaban constituindo as súas accións, de forma reiterada e reafirmándose na súa opinión desfavorable ao procedimento da sanción, que finalmente vemos que foron confirmados polas dúas sentenzas, constituindo claramente unha forma de proceder que elimina con pleno coñecemento e intencionalidade os mecanismos que se establecen para asegurar a súa decisión, a do alcalde e a da concelleira, e se suxeita aos fins que a lei establece para a actuación administrativa concreta na que adopta a súa resolución. De forma que todo leva a pensar que a decisión estaba tomada de antemán e de nada ían valer as reiteradas advertencias dos servicios xurídicos municipais, como así foi. Relato anterior que se apoia nas perfectas descripcións e razoamentos incluídos nas sentenzas cintadas ao principio e, por tanto, apreciamos que a actitude da concelleira persoal e do alcalde constitúen unha contradición co ordenamento xurídico tan patente, groseira e esperpéntica, sen mínima interpretación alternativa razoable da lei, que pode ser apreciada por calquera e que non se trata dunha interpretación equivocada ou discutible, como tantas veces ocorre en dereito, en este Concello, senón que tal secuencia levou consigo a omisión de trámites procedimentais e formais que vulneraron a custodia e salvagarda das adecuadas garantías a cuso través plasmouse a resolución agora anulada polos tribunais. E procede poñer os feitos en coñecemento da Fiscalía porque existen múltiples indicios de dolo e mala fe nas formas en que se produce a secuencia de feitos e actuacións administrativas por parte da concelleira de persoal e do señor alcalde. E é procedente que a Corporación en pleno exerza a comunicación á Fiscalía destes feitos por estar afectada e legitimada e por salvar a dignidade da institución que ve afectada a súa reputación polas actuacións de membros do seu goberno municipal co alcalde á cabeza mediante a determinación das posibles responsabilidades penais, xa que, ao non axustarse as accións do goberno municipal aos parámetros de legalidade, objetividade e imparcialidade, supoñen un exercicio arbitrario dos seus cargos e un abuso de poder que contradín os principios que deben reser a función pública e tamén polos prexuicios confirmados, como o pago de costas dos suizos e pago de honorarios dos abogados contratados para defender a posición do goberno municipal, como tamén as previsibles, tales como a obriga implícita na sentenza de aboar os salarios deixados de percibir polo funcionario cesado ilegalmente e que ten todo o seu dereito a reclamalos, se non é que houbera que facelos xa de oficio, malia non telos traballado pola prohibición da sanción ilícita. Como así mesmo polo prexuicio para a administración que quedou sen un xefe de servizo que tiña ao seu cargo nese momento as competencias de dous servizos cruciais, urbanismo, por unha banda, e tamén medio ambiente, obras e servicios por outra.
o que provocou un maior estancamento da xa de por sí minguada naquel momento a actividade municipal en xeral, en particular nesas áreas. Tamén por ter sido as accións do goberno da institución municipal contrarias ás leis que protexen o dereito ao traballo, ao salario e a integridade física e moral do traballador afectado e, por tanto, afectando a reputación do Concello de Culleredo que ten que os seus representantes políticos infrinxan a lei dun xeito groseiro e atenten contra eses dereitos e transmitan ao pobo a discrecionalidade das súas decisións. E aínda máis, achegaremos algunha información, a modo de exemplo, que pode ilustrar que o goberno municipal interesaba apartar das súas funcións a este funcionario por non ser, abro comillas, cómodo, cerro comillas, polos seus informes acerca de algunha iniciativa urbanística que despois do cese dese funcionario sí prosperou. Tendo en conta que o dereito de prevaricación administrativa é a negación do deber que impón a lei aos poderes públicos de actuar conforme a Constitución e o resto do ordenamento xurídico, sendo o contido do delito de prevaricación administrativa e identificación e sanción dos abusos de poder que representan a negación do propio Estado de Dereito, pois nada lesiona máis a confianza dos cidadáns nas súas institucións que ver convertidos aos seus representantes políticos nos vulneradores da legalidade da que eles son os primeiros obrigados e custodios. Considerando que, de acordo coa sentencia do Tribunal Supremo que se citará a continuación, o Concello de Culleredo está legitimado para o exercicio da acción pola condición de ofendido, aínda que só sexa polo dano reputacional que como corporación pode padecer, iso sen prexuízo de outros eventuais prexuízos, proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Poñer en coñecemento do Ministerio Fiscal os feitos por si poidesen ser constitutivos, entre outros, dun delito de prevaricación administrativa do artigo 404 do Código Penal en relación co artigo 74, remitíndolle toda a documentación que consta nos expedientes UAL 2022/26 e todos os relacionados con el, alegacións, recursos e os seus informes, así como as sentencias dos xulgados do Contencioso Administrativo da Coruña e do Tribunal Superior de Xusticia de Galiza citadas na parte expositiva deste acordo. Punto 2. Remitir certificación deste acordo ao fiscal xefe da Fiscalía Provincial da Coruña. 3. Que todos os membros do Pleno da Corporación sexan informados inmediatamente dos pasos dados no itinerario que siga a esta proposta, en coñecemento tanto das tramitacións emitidas como dos requerimentos, notificacións e todo tipo de documentos relacionados coa cuestión. Moitas gracias pola súa atención. Esta é a nosa proposta. Agardamos que teñan a ben votar a favor e que podamos impulsar esta proposta. Moitas gracias. Abrimos unha cadena de intervencións. Adiante. Gracias. Bueno, lo que hoy debatimos aquí pues no es una moción más, no es una cuestión de ideologías ni de quién la presenta. Es una cuestión de decencia institucional y de respeto a la ley. Las sentencias son clarísimas. No hablan de irregularidades menores ni de simples errores administrativos. Vamos a hacer un resumen para intentar que sea fácil de entender. Tenemos 2 sentencias que han sido ratificadas por el Tribunal Superior de Justicia de Galicia, 4 en total a favor del funcionario. La primera sentencia, que es la suspensión provisional de funciones, el juez afirma, entre otras cosas, que la medida fue adoptada solo con la denuncia de un tercero, sin pruebas ni información previa, que existía un informe desfavorable de la secretaria municipal, que advertía expresamente de la nulidad de pleno derecho de la suspensión, que pese a ese informe, la concejala ordenó mantener la medida. Se mantiene en los mismos términos, escribió usted, Marta Figueroa, que la decisión vulneró derechos fundamentales y que, por tanto, se revoca la suspensión y se condena en costas al concello. Ahora vamos a analizar qué es la prevaricación. El delito de prevaricación administrativa castiga a la autoridad o funcionario que, a sabiendas de su injusticia,
dicta una resolución arbitraria en un asunto administrativo. Es decir, para que exista la responsabilidad penal deben concurrir 3 elementos: autoridad o funcionario público, que en este caso es una concejala delegada; resolución administrativa en un asunto de su competencia, la suspensión de funciones lo es; y la arbitrariedad e injusticia manifiesta, dictada a sabiendas de su ilegalidad. El elemento clave es la intencionalidad dolosa. No basta un error o una actuación negligente. Tiene que haber conciencia clara de lo que se hace es ilegal y aún así hacerlo, como ha hecho usted, Marta Figueroa. Usted recibió un informe claro, fundamentado y escrito por la secretaria municipal, que decía literalmente que la medida era nula de pleno derecho y vulneraba derechos fundamentales. Pese a esto, contestó por correo electrónico. Se mantiene en los mismos términos. Aquí tenemos su correo electrónico. Luego, el alcalde pidió un nuevo informe para intentar justificar lo que ya se había hecho. Y ese informe ratifica que se vulneran los derechos fundamentales y ustedes no cambiaron nada. Esa secuencia demuestra que la concejala sabía que el acto era ilegal porque se lo advirtieron por 2 veces y aún así decidió seguir adelante igualmente. Para nuestro grupo, desde el punto de vista penal, hay base para valorar una denuncia por prevaricación, porque cuando un cargo electo ignora conscientemente un informe jurídico preceptivo y vinculante que le advierte de la ilegalidad del acto y además adopta una medida que vulnera derechos fundamentales y causa un perjuicio directo a un funcionario, hay materia para que la Fiscalía investigue una posible prevaricación. En el pleno del mes pasado, desde el Partido Popular, pedimos nuevamente su dimisión y que asumiesen responsabilidades políticas, ya que un juez acredita que Marta Figueroa actuó contra la legalidad y vulnerando derechos fundamentales pese a las advertencias internas. En este pleno, hoy, estamos valorando si se puede presentar un escrito ante Fiscalía aportando la sentencia, el correo electrónico en el que usted dice se mantiene en los mismos términos después de ser avisada y el informe de la secretaria. Ahora vamos con la segunda sentencia, la de la sanción disciplinaria. El juzgado contencioso administrativo estima íntegramente el recurso, revoca la resolución del alcalde por ser contraria a derecho y condena a costas al concello de Culleredo. La conclusión del juzgado es clara. El expediente disciplinario se tramitó con vicios sustanciales de procedimiento, indebida tipificación y sin base probatoria, por lo que la sanción es nula de pleno derecho. Esto tiene una relevancia jurídica y política porque la resolución judicial anula un acto firmado por el alcalde de Culleredo y declara que el expediente se dictó vulnerando derechos fundamentales y el procedimiento legal. Se condena al concello en costas por mala praxis administrativa y los hechos podrían ser valorados penalmente a efectos del artículo 404 del Código Penal, prevaricación administrativa, al dictarse una resolución arbitraria a sabiendas de su injusticia. Entonces, cuando un alcalde y una concejala actúan sabiendo que lo que hacen no se ajusta a derecho, cuando ignoran los informes de técnicos y llevan al concello a pagar costas, indemnizaciones y al descrédito, eso merece al menos una investigación seria, independiente y con garantías. No es el Pleno quien condena, señora Marta Figueroa. El Pleno tampoco es quien tapa. Lo que se le pide a la corporación es algo muy sencillo, remitir las sentencias y los expedientes a Fiscalía para que valore si existen responsabilidades penales y si no las hay, que lo diga también la Fiscalía. Pero lo que no podemos desde el Partido Popular es callarnos ante unas sentencias tan graves. No vamos a formar parte de un silencio cómplice. Gracias, alcaldesa. Bueno, voy a ser breve. En primer lugar, lo que quiero decir es que esto para mí no es una moción. Vais a permitir la expresión porque hemos oído muchas de ese estilo, que espero que nadie me la tenga en cuenta, es una guarrería. Es judicializar la política. El listón, perdona, Izaskun, estoy en el turno de palabras, yo no te interrumpí en ningún momento. Es judicializar la política, sí.
Y el listón lo estáis marcando aquí. Ese listón va a valer para todos. Para todos. Voy a decir eso, en primer lugar. En segundo lugar, le voy a pedir al secretario, por favor, que en el pleno de hoy conste en el acta la transcripción total de mi exposición en la moción del pleno pasado hacia el PP, que era por un motivo parecido, distinto, similar. Quiero que se transcriba literalmente lo que dije y lo que expuse en relación a este expediente en concreto y a estas sentencias. Creo que lo he dicho alto y claro. Y en segundo lugar, aquí a la Fiscalía puede ir cualquiera. Tono, ya te lo dijimos muchas veces. El BNG de Culleredo, los concejales del BNG de Culleredo pueden ir a la Fiscalía cuando quieran. Pero claro, hay que traerlo al Pleno, porque en el Pleno hay circo. Y esta concejala, a partir de hoy, no va a formar parte de ningún circo, ni del PP, ni del BNG. El listón lo marcáis vosotros. Si judicializamos la política, vamos a jugar todos. El listón no lo marco yo. Y repito, de este circo no voy a formar parte. Porque me parece ya un tema muy manido y repetimos y repetimos y repetimos como un acoso y derribo. Y si tiene que ir a Fiscalía, se decidirá hoy en el Pleno. Gracias. Algunha intervención máis? Adiante, señor Chouciño. Ben, señora Marta Figueroa, casi que se agradece a súa brevidade e a remisión ao outro día, porque efectivamente todo o que tiña que decir xa o dixo ali, e agora o que fai é resumilo en uns breves comentarios, pero, oiga, mire, o primeiro de todo é dicirlle que non se está judicializando a política. Poñer en mans da Fiscalía unha cousa para que o valore non é judicializar a política. Poñer en marcha, de feito, non o facemos a calquera hora. Facémoslo cando as cousas son de unha gravedade como esta. O por que o daremos a pleno, que di vostede que pode ir calquera, atención, vamos a analizar isto por partes, pode ir calquera, claro, incluído o pleno da corporación. Por eso escollimos esta vía. E vostede di que é porque hai circo. Home, que falen vostedes de circo ten narices, tendo como teñen o Concello, convertido en un ridículo absoluto diante de toda a cidadanía. É unánime a percepción de desastre absoluto que hai neste goberno municipal, na administración municipal que vostedes dirixen. Mire, o feito de presentar esta cuestión é relativa a que, efectivamente, como dixemos na exposición de motivos, aquí hai unhas cuestións de unha gravedade impresionante. Cando vostedes están informados reiteradamente, como pon na exposición de motivos, de que o que están facendo, e recurro á expresión que facíamos o mes pasado, que se están pasando 3 pueblos, vale? E fan oídos sordos, e poñenllo ben claro, temos as citas por aquí, verdad? Decíanlles, a suspensión provisional é unha medida cautelar de carácter excepcional que ten por obxecto asegurar a eficacia da resolución final que poida recaer, garantir o normal funcionamento dos servicios públicos e necesaria protección dos intereses xerais, exixindo que a resolución, por cusa virtude se adopte, sexa motivada e proporcionada. Estabanllo dicindo, e como medida limitadora de dereitos exixe unha motivación non xenérica que permita coñecer as razóns que levan a súa adopción e así coñecer o suízo da racionalidade da finalidade perseguida e determinar se aquela é proporcionada, pois unha medida desproporcionada ou irrazonable non sería propiamente cautelar, senón que tería un carácter punitivo en canto ao exceso. A presunción de inocencia só pode menoscabarse polas sancións en sentido propio, nunca por aquelas medidas con a función cautelar. Nos supostos examinado a suízo desta secretaria, cos datos que figuran no expediente nese momento, non se atopa suficiente motivada a proporcionalidade dos termos expostos da medida provisional acordada no apartado terceiro da resolución, pois baseas en probabilidades. Polo exposto, infórmase desfavorablemente o que vostede propoñía. Así, repítenlo varias veces, e que sería aburrido decirlo, porque repítenlo varias veces, en todas as ocasións. Primeiro, cando inicia a tramitación, e despois, cando o alcalde pide expresamente que o que primeiro puseron nunha nota informativa lle poñan un informe máis exhaustivo, e volvenlle a decir con máis exhaustividade se cabe.
E volven a decir cando toman vostedes a resolución. Estánse pasando 3 pueblos. Vale? Por tanto, todo o que se exixe, como acaba de describir a señora Gorostizo, en canto aos requisitos para que isto constituya un ilícito penal, ten toda a apariencia. Pero, insisto, aquí solamente nos guiamos por indicios. Ten que ser a Fiscalía a que determine se efectivamente procede a continuación de presentar unha denuncia no xulgado. Entonces, para nada poden vostedes ampararse no que dixo de que a Fiscalía pode ir calquera, que o traemos a pleno porque sea un circo. Non, traémoslo a pleno porque aquí está representado o pobo de Culleredo. E o pobo de Culleredo ten que saber que vostedes actúan en múltiples ocasións, pero en esta é que quedou recollido con todas as da lei e dixeronlle nas sentencias judiciais que xa lle avisaran, vale, de que actúan discrecionalmente cando deben facer as súas resolucións administrativas basadas en dereito. E neste caso vulnerárono flagrantemente. Está en negro sobre blanco nas sentencias. Por tanto, claro que a Corporación de Culleredo ten que posicionarse, ten que presentarse. Está legitimada para facelo. Hai sentencias múltiples que o reconocen. Somos o suxeito da afectación que constitúe que vostedes actúen así. Por tanto, para nada estamos excedendo o ámbito do pleno municipal. A súa alusión ao xogo xa é para... Isto non é ningún xogo, señora Marta Figueroa. Isto non é ningún xogo. Isto é que vostedes fixeron unha actuación que dou cunha persona na rúa cando non debía ser así. Nada menos que prohibindo de exercer o seu traballo, de ter, por tanto, o froito do seu traballo en forma de salario. Eso é moi grave, vale? Pode calquera dos de aquí pensar en que o boten á rúa desta forma, sendo advertidos polos servizos jurídicos municipais. Podemos todos imaginarnos como se adoptan algunhas resolucións en Culleredo. Podemos remitirnos ao informe do Consello das Contas e ver que hai moitísimas alusións a vulneracións do dereito moi similares a esta. Ben? É que nos din moitas veces, oiga, é que vayan ustedes aos xulgados, vayan á Fiscalía. Pois mire, hoxe, casualmente, fechámosles caso. Fechámoslle caso ao señor alcalde, que é o que o di permanentemente, que hoxe non está para escoitar. Con isto, queremos decir que, unha vez máis, que estimamos que se vote a favor esta proposta e que despois teñamos coñecemento de toda a tramitación como poñemos ao final de todo. Moitas grazas. Solamente añadir que, Marta Figueroa, usted no quiere asumir responsabilidades políticas por todo lo que hemos detallado, ni judiciales. Y esto no es judicializar la vida política. Sería judicializarla si llevamos una licencia, un plan especial. Pero es que esto es honestidad. Esto es defender a otros trabajadores de que usted pueda volver a repetir su actuación. Nada más. Gracias, alcaldesa. Bueno, para cerrar, reitero todo lo dicho en el Pleno. Creo que lo que se traslada aquí de cara, bueno, ahora que funcionan los micros y es lo que interesa, lógicamente, parcialmente habéis tenido acceso a todo el expediente y solo se mencionan 4 cosas. Repito, sí es judicializar la política, sí es que podemos ir empezando por los concellos de todos los colores, si queréis. Por eso digo, el listón lo marcáis vosotros. Esto no pasa solo en Culleredo, pasa en Culleredo y en 1000 sitios más. Y no tiene ningún tipo de problema. Lo único que voy a decir es que esto me parece ya acoso y derribo, me parece un circo, y lo repito, Chouciño, sí que me parece un circo, sí que me parece un circo, y ya que te has dirigido al público, voy a decir que ese trabajador al que se le puso una sanción agredió a un compañero, porque esa parte se te olvida siempre de comentarla. Ese trabajador agredió a un compañero, y aquí se hizo lo que se tenía que hacer, que fue iniciar un expediente disciplinario. El otro día lo compartía la portavoz del PP, cuando le pregunté, ¿tú qué harías si un trabajador agrede a otro? Pues iniciar el procedimiento. Fue lo que se hizo. Y el instructor decidió. Entonces, no tapemos el sol con un dedo, diciendo que pobre trabajador que estuvo sin cobrar una parte de su sueldo,
¿Y el trabajador agredido? El trabajador agredido, Tono, ¿qué hacemos con el trabajador agredido? Porque, a ver, y repito, hay una sentencia que no menciona ni PP ni BNG que no se vulneraron ningún tipo de derecho fundamental y que el procedimiento fue correcto. ¿Vale? Y de eso no se habla nunca. Nunca. Y de la medida cautelar, sí, pero la cautelarísima se ganó por parte del Concello. ¿Vale? No fueron 4 sentencias, Izaskun. ¿Vale? No hablamos de lo que quieras. Repito, no voy a formar parte de este circo. Por mi parte, ninguna intervención más. Me remito a lo que dije el pleno anterior, me remito a la documentación y me remito a todo el expediente que lo podéis tener en papel cuando queráis. Gracias. Cerra a moción o Bloque Nacionalista. Sí, moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, enténdese no reviosismo da señora Marta Figueroa e o suxeito do que se está falando aquí, outro suxeito que o alcalde non está para escoitalo, nin para decirnos a súa opinión. Mire, di vostede que podemos ver outros concellos. Entonces, que é o que está facendo? Si en outros concellos hai situacións idénticas, que é o que está facendo o seu partido? Está agochando a cabeza debaixo da ala, está mirando por outro lado. Sería gravísimo. Sería gravísimo. Si en outros concellos se inician procedimentos, porque vou a outro dos puntos da súa intervención, se inician procedimentos, e antes de pasar a resolución do instructor, que cita vostede dá un chimpo desde o inicio hasta a resolución do instructor. Non, pero que por medio, non por medio, sino en xusta continuación da iniciación, dinlle que o que está facendo está mal. E o xulgado di, estaba mal feito. E estaba vostede advertida. Por tanto, se hai outros concellos nos que o fan así, por favor, advirta ao seu partido, porque temos un grave problema, entonces. Por outro lado, volve a falar de agresión. As sentencias descartan a agresión. Sí. Descartan a agresión. Por tanto, oiga, non utiliza as palabras que non son. Bueno, de que lle pareza, de que siga insistindo, parece un circo, é propio de que non ten outros argumentos. Pero voulle decir máis. No mes pasado, houve unha moción do Partido Popular na que, buscábanse que facelos entrar en razón, para decirlo de alguma maneira, non? E propoñían estes acordos, non? Sobre esta mesma cuestión, que o alcalde lle retirar as competencias, instaba ao alcalde a retirar de forma inmediata as competencias delegadas da Consellería de Persoal e a comunicalo oficialmente ao pleno dun máximo de 48 horas e de non facelo o alcalde asumiría a responsabilidade política. 2. A revisión integral da área de persoal. 3. A responsabilidade patrimonial que deberían ter ustedes. 4. Un plan de choque de urbanismo. Ben, quedémonos que a primeira. Ofrecerle asumir responsabilidades políticas. Pero claro, é que vostedes, cando se lle piden responsabilidades políticas, tómano, e agora sí que vou utilizar unha palabra, un vulgarismo, a pitorreo. O alcalde di moitas veces, que pesado é usted pedindo a dimisión, como se non houbera motivos para pedila, e como se non houbera outro argumento para rechazar que non debe asumirse. Pero resulta que, cando o mes pasado hai un acordo deste tipo, que se aprobou por maioría, pois resulta que en absoluto son vostedes, non teñen a humildade de asumir ningunha responsabilidade. É totalmente a antítesis deso. Non é que non teñan ningunha humildade, é que teñen toda a soberbia do mundo para reírse de todo eso, é agora falar dun circo, todas esas cousas. Por tanto, o BNG non judicializa, defende os servizos públicos, cousa que vostedes non fan. Citei antes aquí os informes do Consello das Contas, poderíamos citar moitos máis. Cando outros miran para outro lado, nós poñemos luz e documentos en riba da mesa. Decía vostede que nos remitíamos a 4 cousas, oiga, que cando decía que isto ocupaba 12 páxinas e que o resto era pois citas, efectivamente, tanto das sentencias para comparalas coas citas dos informes da Secretaría Municipal de aquel momento, que son calcadas, non? É dicir, o xulgado ven decir, pero como fixeron vostedes isto, se estaban avisados de que o que estaban facendo era, volvo a abrir comillas, pasarse 3 pueblos, non? Cerro comillas. Pero non, preferiron seguir así. E di vostede que utilizamos 4 ideas e 4 liñas, non?
utilizamos moitas máis. Podría ser moito máis largo, efectivamente, pero para que? Se vostedes xa lle remiten, como teñen que facer, se se aproba esta moción, toda a documentación a Fiscalía, xa a Fiscalía leerá que teñen xente para facelo. Entonces, con isto damos por cerrada o debate, como nos corresponde como grupo propoñente da moción, rogamos á señora alcaldesa que o proceda a votación. Moitas grazas. Pois procedemos á votación da moción do Bloque Nacionalista Galego. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Prospera a moción do Bloque Nacionalista Galego cos votos a favor do Partido Popular e o Bloque Nacionalista, cos votos en contra do Partido Socialista e ca abstención da Alternativa dos Veciños. Punto número 4, asuntos de urxencia. Punto número 5, rogos e preguntas. Algún rogo, algunha pregunta? Empezamos polo Grupo de Alternativa dos Veciños. Adiante. Moitas gracias, señora alcaldesa. Son varias preguntas, dúas de elas relativas á parroquia de Sésamo, e é que, bueno, recentemente estuvemos por ali, evidentemente tamén anteriormente, pero recentemente para constatar cal é o estado de diferentes puntos da parroquia e nos preocupou expresamente, porque así podemos constatar de maneira personal a situación na que se encontra o lugar onde se ubica a ermita de San Cosme, así como a pista deportiva que tamén está ubicada na parroquia, que no seu día pretendía dar acceso a unhas instalacións deportivas para que poderan ser utilizadas polo equipo da parroquia. A día de hoxe, parece que esa finalidade xa non existe, pero sí que é verdade que podían dar de alguna maneira o albergar uso para os veciños da parroquia, para os diferentes rapaces, xa non só desde o punto de vista da pista deportiva de fútbol, sino tamén hai unha pista de frontón, hai un espacio amplo verde que está, bueno, todo cuberto de maleza. Entón, nos dá mágoa ver ambos os dous espazos desa parroquia nese estado de abandono no que se encontran, non só a nós, sino que diferentes veciños tamén nos lo trasladaron así, e queríamos saber, o primeiro, por que se encontran nese estado, por poñer tamén outro exemplo, no caso do lugar onde se encontra a ermita de San Cosme, hai tamén unha edificación que o día das festas é onde se alberga o bochinche da festa, pero tamén se poden facer diferentes cuestións ali. O tellado está absolutamente deteriorado, o lugar onde se podían facer barbacoas, os bancos rotos, bueno, en definitiva, que hai moito que arranxar, non? E que en consecuencia a día de hoxe non se pode utilizar. Entón, resumindo, por que se encontran así e por que non se fai nada para solventalo, e saber si, independentemente deso, teñen previsto, nun período non moi lonxano de tempo, facer algo. Eso por un lado. Por outro lado, nos preocupa tamén o incumplimento da ordenanza correlativa a erradicar a herba da pampa no concello. Somos conscientes de que é unha especie que está prohibida e que calquera dos propietarios que a teñen nas súas fincas deberían de actuar en consecuencia e, bueno, como mínimo intentar erradicala. E somos conscientes de que en diferentes lugares do concello, en concreto varios que están aquí preto, isto non está sendo así e a día de hoxe está convertendo casi, está albergando moita extensión do concello porque precisamente é unha especie invasora. Entón, que está pasando con isto? Se está intentando cumplimentar a ordenanza e cumplir co que se establece? Non? Se están tomando algún tipo de medidas por parte do concello? Ben, e por último, somos conscientes de que isto tamén recientemente se nos pediu por parte dos veciños de Rumbo, ou eso creo, ou se nos trasladou a todos os partidos da corporación. De maneira reiterada se veñen sucedendo o abandono de residuos na vía pública e que, bueno, isto leva a un estado preocupante de salubridade e saber tamén por que isto se reitera no tempo, o consorcio non está actuando as medidas oportunas, que fixo o Concello ao respecto, os veciños están preocupados como é lógico e nos queremos trasladar tamén esa preocupación. Entón, nos gustaría poder ter resposta a todas estas preguntas. Moitas grazas. Ten a palabra o concelleiro. Vale, sí, moitas gracias. Bueno, respecto ao tema da herba da pampa, nada, comentar que a empresa de desbroces municipal está facendo os traballos como marca o pliego. Estáse erradicando esta herba da pampa facendo un desbroce, bueno, facendo o corte tal e como marca, bueno, fano de dúas maneiras diferentes. Unha delas creo que é
cortando, o sea, envolvendo a planta nun plástico e cortando de raíz, e despois levan todos esos residuos a queimarse para que non se esplalle por máis zonas. Preguntarei a técnico municipal, pero bueno, nestas zonas de aquí, no paseo de aquí de Tarrío, e máis zonas de aquí ao lado do aeropuerto, túvose facendo así, que eu sepa, non teño constancia de que houbera máis problema, de que se esplallara por máis zonas. Pero bueno, comentareino e preguntarei. Despois, perdón? No, perdón, son consciente que era unha pregunta e que non ten turno de réplica, pero se me permitides, por ter maior claridade, vale, e isto dou uno por certo e non teño por que discutir, pero entendo que estamos falando dos terreos que son públicos, pero os terreos que son privados, donde tamén están ubicadas estas ervas e que en consecuencia conlevan a que efectivamente non se acabe de erradicar, que se está facendo por parte do Concello? Pois sí que teño que preguntar, porque na zona privada pois normalmente se mandan notificacións aos propietarios, pero co tema da Pampa tería que informarme. Prefiero informarme e comentarlle por escrito. Bloque Nacionalista Galego. Adiante, Laura. Contestarase as preguntas por escrito. Gracias, alcaldesa. O BNG trae un clásico entre os clásicos. Sí, o Ari de Fonte da Balsa. E volve. Pois a moción do Ari foi aprobado por unanimidade fai 2 anos. Volveu este mesmo ano en forma de rogo. Señora Marta Iglesias, explique que é o que está facendo para que non se vexa ningún mínimo avance. Fomos varias veces ao seu despacho a preguntarlle, bueno, e a súa resposta foi sempre a mesma. Está iniciado. Pero eu non sei se iniciado é crear un cartafol na pantalla do seu ordenador que poña Ari Fonte da Balsa e aí morreu a iniciación. Gracias. Alguna cuestión máis? Esa, por favor. Gracias, señora alcaldesa. O expediente trasladouse aos servicios técnicos municipais e atópase en tramitación. Consultarei o seu estado e informareinos. De todas formas, pode vir, se quere, ao meu despacho o día que se atope por aquí, cando a usted lle parezca ben, e o veremos ali sin problema ningún, e se non, lles trasladarei a información. Gracias. Un segundiño. Sí. Por que motivo non se está a facer o mantenimento da praza? Porque desde que se arranxou a vía de entrada da urbanización non se volveu a facer o mantenimento da praza, están todos os adoquins levantados, que dificulta moitísimo a mobilidade ás persoas. Entón, non sabemos se é que vostedes lle colleron un xenreiro aos veciños, a zona, ou que pasou. Preguntarase aos técnicos por esta cuestión. Non nos consta que nos este facendo o mantenimento ali, pero tomamos nota e revisarémolo. Alguna cuestión máis por parte do Bloque Nacionalista? Adiante. Grazas, alcaldesa. Bueno, primeiro, disculpas, quería facer unha pregunta arredor dunha iniciativa que houbo, que nos consta que houbo, de establecer unha aula de estudio no edificio de usos múltiples con horario ininterrumpido de 9 a 9 e, según nos comentan, está pendente da súa aprobación e era para saber se había algún tipo de impedimento ou imposibilidade para fornecer aos nosos estudiantes, tanto universitarios como de FP, nunha aula aquelada para poder desenvolver os seus procesos de estudos, toda vez que nas casas hai veces que non se pode estudar. E logo, por outro lado, se a miña compañeira falaba de clásicos, eu volvo con Olto Clásico, isto xa parece días de cine, non? E que, además, non sei nin como enfocalo, porque ata agora todo o que se intentou foi o baldío. Tanto sexa por parte da xente como por parte deste concelleiro. E estamos falando dos problemas de Tarrío, balonmán, subvencións e demais.
Unha rápida enumeración danos que temos problemas con limpeza, teñen que limpar os integrantes do clube de balonmán, problemas pola ausencia de conserxes, que tamén fan esa labor, que a falta de mantemento obrigaos a reparar eles os mesmos elementos, repararon o marcador, taparon uns cables soltos que permitían aos rapaces, incluso aos alumnos de Tarrío, tocar cable pelado, todo isto a costa do seu peto, vale? Por tanto, a seguridade está comprometida. A tal punto está comprometida que os extintores están nun almacén. E dos hidrantes, hai un que está precintado, con unha cinta amarela, preciosísima, pero precintado, non se pode usar, e outro tivo a última revisión en 2018. A pista ten máis de 20 puntos donde se levantan as tablillas, de xeito que se algún rapaz que practique balonmano, baloncesto, a educación física ou patinaxe cae sobre eles, vai rachar, vai romper, é un santo peligro, vale? E despois de mes e medio de comezar o novo servizo de limpeza ainda nunca se limpou a pista, cando ten que limpar unha vez por mes mínimo. As subvencións que manteñen en todos os sitios unha periodicidade razonable para que todas as asociacións, clubes e demais podan facer os seus cálculos e desenvolver as súas estrategias, levan anos en outorgarse e convocarse. Un exemplo, a Deputación saca a mediados de novembro as subvencións do 26. Onte, ás 8:43, saliron as subvencións de 2024 deste Concello. Non sei se as de 2025 incluídas, porque ás veces fan eso, pero estamos falando de 2 anos para atrás, o que somete aos clubes a un estrés importantísimo, de xeito que chegan a estar a piques de desaparición. Estamos falando de que, aparte de clubes co seu componente social que fan, porque aquí, a pesar de vostedes, o clube de balonmano, a xente do clube de balonmano conseguiron crear, repito, a pesar de vostedes e da súa indolencia, o clube máis grande de balonmán de Galiza. 300 licencias. Eso é un mérito impresionante. E resulta que vostedes o que fan é poñerlle pedras no camiño, pero que non só fan labor social, son tamén unha empresa. Teñen traballadores contratados, dados de alta na Seguridade Social, con todos os seguros, todo correcto. De como estaríamos falando se dixéramos que o Concello de Culleredo está saboteando sistemáticamente o proceder dunha empresa? Esta empresa non só dá postos de traballo, senón que fai unha labor social impresionante, que agora mesmo, coa súa capacidade de traballo, serían incapaces de levar adiante. Incapaces. Están deixando afundirse a un dos tesouros que temos neste Concello, ao punto de que está tan mal o pabellón de Tarrío que cada vez que xogan ali veñen multas de 500 euros, que por suposto non poden facer fronte con diñeiro de subvencións porque nas hai. Entón, volvemos á miña primeira frase. Non sei como afrontar isto. Cantas veces, señora alcaldesa, trouxen isto, cantas veces falei desto, dun plan estratégico de subvencións. En novembro do 23 dixo que en decembro iba a presentar un plan estratégico de subvencións con convocatorias anuais. Incluso se falou de poder adiantar os cartos, nada máis solicitalas, como fai, por exemplo, a Diputación da Coruña. Estamos en novembro de 2025 e onte, ás 20:43, acaban de sacar as subvencións para 2024-2025. Cando organismos, repito, como a Deputación, resulta que xa están sacando as de 2026. Son rápidos como o demo. Sí. Sen estabilidade económica, eu repito, corren un risco enorme de desaparecer e con eles a acción social do Concello. En cuestións de seguridade, non existen anclaxes homologados. As porterías deberían de estar anclados ou con unha cadea metálica ou mediante un perno ao chan. O Concello desenténdese diso.
está salvando a tesitura o Clube de Balonmán de Culleredo. Por riba, cando gastan, teñen que gastalo do seu peto. Pero o máis interesante é isto, resulta que cando falan con vostedes lles din necesitamos redes para 6 porterías que temos, porque teñen 6 porterías en Tarrío, que se poden empregar para facer 2 campos de 5 e un de balonmán 7, cando necesitan redes vostedes o que fan é gastar o diñeiro en comprar 2 novas porterías e non redes. E 2 porterías que, según nos contestan, son tan endebles que cada vez que unha alevín feminino larga forte un tiro, a portería desplázase 3 casillas para atrás, é dicir, uns 20 e pico centímetros. Un alevín femenino, que para aquel que non o saiba, son rapazas de hasta entre quinto e sexto de primaria. Vale? Se colle un sénior esa portería e lle manga un balonazo, fai na fosfatina. Se foran baratas, pero é que nin se pediron e encima non gardan unha calidade coherente co nivel do balonmán que temos aquí en Culleredo. Tiveron que comprar un marcador. Cantas veces lle dixen, señora alcaldesa, que necesitábamos en Culleredo un marcador para Tarrío? Xa non lle recordo que tiveron que amañar coas súas propias mans o marcador vello e inoperante por falta de mantemento. O Clube de Balonmán tivo que amañar o marcador vello e que a tal hora tiveron que comprar un novo. Despois de insistirles aquí que igual que se conseguiu un marcador para o Burgo, habería que comprar un marcador para aquí. Ao final, parece que é, neste caso sí, acoso e derribo. Tarrío está na indolencia máis absoluta debido a vostedes. Contábanos, así medio en serio, medio en broma, que hai nada viñeron uns xogadores dun equipo de Canarias con uniforme blanco. E a primeira caída quedaban impresionados porque a camiseta quedaba marrón. Marrón. E repito, como enfoco isto? Que é un rogo, unha pregunta, unha exixencia, un clamor, porque isto sobrepasa calquera atisbo de indignidade que podamos enfocar. Pedinlle por activa, por pasiva, por medio pensionista, si, todo boas palabras, todo o que queiran. Para facer nada, levamos 2 anos aquí. 2 anos. Para cero. Nin nos peores dos casos se me ocurre, porque todos nos podemos equivocar. Pero isto non é unha equivocación. É un derribo sistemático dos puntais deportivos desta comarca, que é o Clube Deportivo de Balonmán máis grande de Galicia. Espero que tomen cartas dunha vez no asunto, cumplan co seu traballo dunha santa vez e comecen a solventar todos estes problemas. Moitas grazas. Moitas gracias. Algúnha cuestión máis por parte do Bloque Nacionalista Galego? Sí, moitas gracias, señora alcaldesa. É moi breve. E ademais voulle facer este rogo directamente a vostede. Perdón? Sí, ben. Como sempre. Decía que é unha cuestión, un rogo que lle fago a vostede personalmente. Mire, no mes de xaneiro, o BNG trouxo unha proposta para que se solicitara da Xunta unha persoa para cubrir o posto de intervención que leva vacante 2 anos. Digamos, un posto estratégico en canto, se non se fiscalizan os expedientes, se esa área non funciona, pois moitas cousas están paradas, non? Acabamos de escoitar o retraso que levan as convocatorias de subvencións, non hai un plan de subvencións, etcétera, etcétera, non?
unha persoa pois, que polo motivo que está ausente do seu posto de traballo e que, por tanto, necesita que se cubra con outra persoa. Hai un proceso previsto para cubrilo, que é a solicitude asunta que foi o que invocamos na proposta que fixemos desde o BNG. No mes de xaneiro pedíronos que o retiráramos, porque xa se iba a incorporar a persoa titular do posto. Non foi así. No mes de maio volvimos traer a proposta pola vía de urxencia, posto que xa era coñecida de antes, e aprobouse por unanimidade, pareceme recordar. Corríxame se me equivoco. Por unanimidade. Había unanimidade no que o BNG decía de que era un posto estratégico e que colaboraría a desbloquear moitísimas das cousas que neste momento non avanzan. O asunto é que hai un mes ou dous tuvemos que preguntar por que non cumpliran coa proposta aprobada por unanimidade en pleno, porque non figuraba no portal eido local da Xunta de Galiza, que é a quen se lle solicita que saquen ese posto para cubrir. Ben, o día seguinte de o BNG deixar esta cuestión en evidencia, pois parece ser que se publica no portal da Xunta de Galiza este acordo do BNG e este acordo promovido polo BNG e supostamente hai o proceso de sometelo a cobertura. Non se somete a cobertura porque non hai, pois, creo que a cuestión é que non hai ninguén que cumpla os requisitos para facelo, pero ábrese un período, por tanto, unha vez decidido que non hai ninguén que cumpla os requisitos, pois para en 10 días que a Xunta designe un interino. A cuestión é que, polo que nos aclararon outro día na Secretaría Municipal cando preguntamos, ten que asinalo o alcalde. Non valía o acordo plenario. E o alcalde, pois parece ser que non asinou. Por eso lle decía, señora alcaldesa, que aproveitando que vostede está en funcións, dando eu por suposto de que o alcalde, por algún extraño motivo, seguramente non confesable, non lle interesa en absoluto de que estea cuberto o posto de intervención, que é o que somete a fiscalización os gastos, é o que somete a fiscalización cuestións de índole económica, pois rógolle a vostede, personalmente, que estando agora como exerce de alcaldesa en funcións, asine vostede a solicitude para dirixir a Xunta de unha persoa interina para cubrir o posto da intervención. Queda o noso rogo feito. Por certo, recordo que nos rogos admítese debate e incluso admítese que alguén se sume, por si alguén quere sumarse ao rogo que lle facemos desde o BNG. Moitas grazas. Moitas gracias. Nosotros teníamos unas preguntas relacionadas con el tema. ¿Nos puedes confirmar si se ha enviado por parte del alcalde esa solicitud para cubrir la plaza? Podo recabar a información e trasladarvos en que fase está ese procedimento. Mira, ya lo aclaro. El procedimiento es tan sencillo como que la solicitud la tiene que hacer por escrito y firmada por el alcalde. Únicamente eso, pidiendo la solicitud. Y ya también aclaro que no se ha hecho. Entonces, queríamos saber por qué todavía no se ha hecho eso. Como te digo, recabaré a información de que fase está, pasamos vos a información sin problema ningún. Pois, pola nosa parte, insistir no rogo. Aproveite que está vostede da alcaldesa en funcións, asuma esa responsabilidade, dé a entender que hai aquí con quen falar. Así de claro yo digo. Alguna cuestión máis? Sí, perdón, Non, nada, eu simplemente quería manifestar e a poder ser que conste en acta que nós tamén nos sumamos a ese rogo. Evidentemente é unha preocupación por parte de todos os grupos municipais, ou debería de ser, e debería de ter unha solución inmediata, xa tiña que ser para onte, pero en calquera caso que sexa para mañán a poder ser. E, por suposto, nos sumamos ao rogo, claro que sí. Moitas grazas. Rogos, preguntas por parte do Grupo Popular? No orden que ustedes desexen. Mira, la primera consulta que traemos es, en este concello ya contamos con sentencias condenatorias firmes de incumplimientos de convenios urbanísticos, como el Colegio Riado Burgo, aquí el propio edificio del concello, ahora está el Villa Melania con una condena de 1,4 millones de euros que debe pagarse. Entonces, queríamos conocer qué actuaciones concretas tiene previsto el Gobierno municipal para
para abonar esta condena de Villa Melania tras las dos propuestas de pago mediante modificativos de crédito que fue rechazado, si ha habido también algún avance en el juzgado y si tienen previsto incluir la cantidad correspondiente en el presupuesto municipal del 2026. Además, también, sin presupuestos aprobados, sin plan xeral y sin conocer públicamente la relación completa de convenios pendientes de cumplir, la gestión municipal queda expuesta a nuevas reclamaciones y condenas. Yo pregunté formalmente en marzo del 2023 y en enero del 2024 por el listado de convenios pendientes. Primero se me contestó que no había ninguno y después que estaban recopilando información. Lo que quería saber es si ha finalizado esa recopilación y si van a trasladar al Pleno el listado completo de convenios urbanísticos con obligaciones aún vigentes o van a seguir ocultándolo a pesar del riesgo de que lleguen nuevas denuncias y nuevas condenas que acabaremos pagando todos los vecinos. Con respecto ao que preguntaba, para abonar a sentencia de Villa Melania, decir que se non está xa abonada é porque vostedes non o quixeron apoiar. Ese era a forma máis sinxela e máis rápida de poder abonalo. Me consta que hai unha petición ao xulgado por parte da parte contraria, pero non lle podo decir en este momento porque non a coñezo con exactitude. E, por outra parte, non sei moi ben que outras medidas podemos adoptar. Dende logo, se non se abona de outra forma, hai que metelo no orzamento que se someterá a aprobación neste ano, claramente. De todas formas, esa non é a forma idónea, posto que, como vostedes saben, o remanente de tesourería non se pode utilizar como fonte inicial de financiación do presuposto e, polo tanto, debemos dispoñer desa cantidade para poder abonalo, detraendo de outras inversións que se poderán facer con cargo ao orzamento municipal. Gracias. Y con respecto a las otras preguntas sobre los convenios urbanísticos pendientes, que se me contestó que estaba recopilando información hace un año, ¿ya la han recopilado? A mí non me consta, a mí personalmente, como concelleira, non me consta que exista ningún listado de convenios urbanísticos. De todas formas, preguntarei no departamento e se o temos, faremos chegar, por suposto. Alguna cuestión máis? Adiante. Solicité por escrito que se me respondiese a los dos modificativos de crédito que presentaron como resoluciones de alcaldía en este mes y no se me ha contestado. Preguntábamos a qué se iban a dedicar esas partidas en las que se hacía el modificativo de crédito. Polo que eu puiden ver no día de hoxe, preguntaba vostede por dúas resolucións que presentou o venres a mediodía, puiden ver a fecha de rexistro de entrada. Esas resolucións polas que vostede preguntaba, son acordos de incorporación de remanentes de créditos por operacións de capital do exercicio 2024 e se poñerán a súa disposición por escrito tal e como vostede solicitaba. Non houbo tempo a facelo de outra forma. Gracias. Hace 3 años, desde el Partido Popular presentamos una moción aprobada por unanimidad para reactivar el plan xeral. 3 años después, seguimos igual, ni un solo avance. Hace un año se convocó una única reunión con la Xunta, con los técnicos, con los grupos, y la verdad que parecía que iba a ser un éxito. Pero bueno, fue un éxito fugaz, porque no volvimos a saber nada más sobre el tema. El titular hace un año era: el Concello de Culleredo y la Xunta acuerdan reactivar el plan general aprobado en el 2013. Pero después de 8 meses tuvimos otro titular: Culleredo acomete una transformación urbana sin esperar al plan urbanístico. Se añade: el actual plan urbanístico aún tiene recorrido. Entonces, nuestra pregunta es, después de un año que ha pasado desde aquella reunión en la que estábamos toda la corporación, ¿qué avances se han dado en este año con respecto al plan xeral?
si es necesario un nuevo plan o seguiremos explotando las posibilidades de un plan de hace 40 años, desactualizado, de una época ya muy pasada, en la que todavía no existían ni los móviles. Y cómo valora usted su gestión en este tema crucial y si de verdad quien paraliza es la oposición o paralizan ustedes mismos. Como ya dixen en anteriores plenos, estamos todavía pendientes da parte técnica. Por suposto que seguiremos avanzando co plan que temos en este momento, pero non sin deixar de insistir para sacar o antes posible, tan pronto teñamos esta parte técnica a nosa disposición, para sacar adiante o plan xeral, que para nós é moi importante, pero non se olvide vostede que tamén co plan actual podemos seguir avanzando. Outros concellos do noso entorno, aos que vostedes se refiren todos os plenos prácticamente, como por exemplo o de Arteixo, para que vostede acaba de mandar o CETIN, non? Ese mismo, con ese mismo concello, non é que non teña un plan de 87, é que non ten plan. E, non obstante, sigue avanzando. Muy bien, queríamos llegar a esto, a que usted entonces justifique el plan del 87. ¿Sabe cuál es la diferencia entre Arteixo y ustedes? Que en Arteixo sí que sacan partido de la planificación urbanística, lo que ustedes son incapaces. Porque entonces, si ese plan del 87 todavía se puede sacar tanto partido, dígame, ¿cuántos ámbitos de suelo urbano no consolidados o suelos urbanizables del plan xeral del 87 han tramitado en estos últimos 8 años? ¿En qué fase se encuentran? ¿En cuánto ha incrementado el patrimonio público del suelo en nuestro concello? ¿Qué cesiones de suelo se han producido y qué ingresos económicos han obtenido? En estos últimos años, ¿cómo ha empleado el patrimonio del suelo público? ¿Ha destinado algún recurso a crear suelo para actividades económicas? ¿Cuántas órdenes de ejecución se han dictado en estos últimos años para dar cumplimiento al artículo 332 del Reglamento del Suelo de Galicia y cuántas de esas órdenes ha llegado a ejecutar? Dígame todo lo que ustedes no hacen absolutamente nada, ni con el plan del 87 ni con el nuevo plan. Esa es la realidad. Vostede non está a facer unha pregunta e tampouco non interesa a miña resposta. Se lo pasaré todo por escrito para que me responda por escrito. Alguna cuestión máis? Viendo que las respuestas, aquí cuando no está el alcalde, nadie contesta nada, por nuestra parte, por parte del Partido Popular, nos parece tan penoso que no se nos pueda dar una sola respuesta que dejamos de preguntar. Levantamos la sesión.